Un partido no que entramos moi ben, de feito creo que é o mellor partido que entramos en todo o ano. O gol que encaixamos é un córner que ao final o balón parado nesta categoría é moi importante. O equipo seguiu remando como en todos estes partidos e conseguiuse facer unha primeira parte moi boa. E na segunda pois tamén foi un partido moi competido na que os dous equipos teñen opcións, como sempre, e conseguímoslo sacar adiante por todo o esforzo que vimos facendo. E por fin chegou esa vitoria que tanto queríamos, que tiñamos un pouco como de ansia no subconsciente, que ao final che fai xogar un pouco con prisas e tal, pero aquí está a primeira e esperemos que sea de moitas. Por suerte, sí, ao final non importa que non meta, pero estou moi contento, a verdade, porque estou traballando para axudar ao equipo e tamén por facer números individualmente. Sí, moi contento polo primeiro gol e máis só ser no equipo da miña casa e nada eso, ojalá haxa moitos máis. Somos un equipo combinativo que queremos xogar, que queremos propoñer desde atrás e generar moitas situacións de ataque e ao final esa ansia pode che levar a precipitacións, a pérdidas tontas e ao mellor estábamos pasando un pouco. Pero bueno, o equipo está traballando ben, sempre dou a cara e estou convencido de que pode dar moito máis e así vai ser. O outro partido foi xusto o contrario, non tivemos a fortuna de entrar ben no partido, de ter o balón, sin balón solemos estar menos cómodos e hoxe fomos capaz de telo, de metelos no seu campo e incluso co 0-1 seguímoslo facendo e seguimos intentando e por eso foi un bo partido. Todos é un equipo competitivo que ten a súa maneira de xogo, ten xogadores de calidad e que che pode facer daño. Ao final, calquer rival vai a dar a cara e vai a ser digno. Isto do fútbol pa ben e pa mal é así, non se pode desconectar, o lunes é un novo día de traballo, o fin hai outro partido e hai que volver a intentar ganar.